A ver. Con diola. Oye, como te pillan os da Seguridade Social, carallo, facendo horas extras. A ver, veña aí, dalle, carallo. Dalle aí, cabrón. Aquí está. Aí vai, carallo, aí vai. Mira, mira, mira. Ainda has matar unha pinchorra, coño. Dalle aí ben, ó. Penso cun arao, joder. Un arao? Desos do monte. Do monte. E si que entendes, cara? Espera que te axude un pouco, espera. Como? Si, sí, espera, a ver que vou botar a mão aquí. A ver. Pero pode ver outra cosa. Ai, pode, vale. A ver. No, o campo é fantástico este, además está moi ben situado, hombre. Pero é que vai dar unhas carreiras, ou... Ah, madre do cordero. Mira. A ver, ó, non descanses aínda, coño. A ver, vamos a ver, explíqueme un pouco. Que tal, moi boas. A ver, vamos a ver. Que estaba a facer logo? Explíqueme un pouco as labores estas daqui. Sí, a ver, dígame. Viño. A planta máis común de Galicia, que é a silva. Ai, a silva, moi ben. E danse ben logo aquí, ou? Bastante ben, mira, para aquí que raíz ten, cara. E despois o fruto que fai con el, porque isto... Tu comes, carallo. Sí. Tarta de mora. Oiga, pero a min dixeronme que a veces estaban picadas das colebras, coño, é certo eso, non se poden botar.